Se eu fose profesora de castellano, Dios non lo quiera, mandaría ler un libro á rapazada, estivese preocupada polo de todas estas cousas que se falan, non? Quixese traballar o pensamento crítico na aula, mandaría ler un libro do ano 74 de Úrsula Le Guin que se titula Los desposeídos. Digo se fose de castellano porque non está traducido a galego. Incluso se fose profesora de filosofía, traballaría a filosofía a través dese libro porque é un libro que eu creo que te coloca nesa fronteira ética. É unha distopía que ademais agora está moito na moda, a rapazada gustalle moito. É a historia dun planeta, Urras, e o seu satélite, Anarres, e no satélite viven descendentes duns exiliados ali por unha revolta anarquista. En Anarres viven nunha anarquía. Está moi ben porque vai contando como é a anarquía. Hai un protagonista, é físico, é un científico, que el vai amosando as tensións que tamén se dan nunha anarquía. Hai aí microfísica do poder. El conta, non? Esas cousas que o teñen aí máis pillado. Se fose de castellano, ademais, ten unha referencia á linguaxe anarquista. Creo que aí tamén hai aí para falar, non? Non de lingua, senón de linguaxe. Moi interesante. Cando, por exemplo, os nenos non din este é o meu xoguete. E este é o xoguete que uso. Porque en Anarres non hai propiedade privada. Críase e edúcase para que así sexa. O neno non di a miña pelota, nin di prestoche a pelota. Di a pelota que uso ou a pelota que compartimos. Se estamos xogando de varios. É moi interesante todo. O científico, o físico este e filósofo Sheffield, el quere inventar unha cousa para comunicarse con outros planetas, mais o propio réxime de anarquía non lle permite, non? Vese limitado. El é que vai contando, non? Esas tensións. Digamos que nos amosa como nunha sociedade ideal as persoas, por iso digo tamén desde a filosofía, de algunha forma corrixen unhas ás outras. Hai microfísica do poder aí, está super ben. E Sheffield, claro, ve coartada a súa necesidade de investigar logo. E viaxa a Urras. Urras é un planeta capitalista, onde hai clases sociais, hai riqueza, hai estatus e hai capitalismo, non? E ali, claro, el quere atoparse con outros científicos e ali sí que atopa recoñecementos e financiación posibles, non? Mais, como foi criado e educado e viviu sempre nunha anarquía, tamén nos conta isto que dixo eu no meu último vídeo, non? Que é marxismo, isto dixo o Marx. O capitalismo é un sistema onde unhas persoas nos explotamos a outras, e o que eu dixo no vídeo é de crecer ti, pagar a peaxe, porque se non a pagas ti,
alguén a está pagando. Ás veces, desde aquí, desde abaixo, onde vivimos, vemos, non, as diferencias entre países e todo isto, posicionámonos. Pero, é o que eu digo sempre, ti, no teu minimundo, pasa exactamente o mesmo. As lóxicas son sempre iguais. Os nosos privilexios son privilexios á conta de que outras persoas a veces non teñan dereitos. No capitalismo, a pobreza xera riqueza. É o paradoxo capitalista. Daquela, Los desposeídos, pareceme un gran libro para ler. E para a rapazada, para que os coloque, non? Porque eu creo que é o que pasa co libro, que os coloque nesa fronteira ética entre anarres, esa sociedade ideal, non? Xusta e equitativa, non hai pobres, non hai ricos, non hai... As persoas aportan según o que elas saben facer, non? E as súas cualidades innatas e persoais e así. É outro urras, non? Que é máis parecido ao que estamos afeitas. Veu-me á cabeza con esta idea de que ansia, non? De ascender socialmente, logo económicamente. Anarres amosa ese decrecemento do que eu falo, que é un posicionamento ético. É a decisión consciente de causar o menos impacto posible, xa non medioambiental e todo iso, porque eu aí ás veces sí que digo, sabes, que tamén conta, pero humano. O menos impacto negativo nos outros seres humanos. E iso comeza coas persoas que tes cerca. E eu, o xefe que eu síntome, non sei, é como que me sinto moi identificada, non? Porque el, cando viaxa, poderíamos dicir que ao estar, el consigue ver o que eu digo de, non sei se vin demais, pero vin o suficiente para comprender, non? El consigue ver esa desigualdade, a pobreza e como aquel recoñecemento e aqueles medios que a el lle dan paga os outras persoas, non? Outros seres humanos. Logo non pode pertencer a urras, pero non pode volver a anarres sendo a mesma persoa, porque non podemos desver o que xa vimos. Eu aí síntome identificada. Onte alguén me deixaba un comentario por aí dicindo que di pos palabras a cousas que eu sinto, non? Que penso, pero non podo poñer en palabras. Hoxe alguén, nunha conversa privada, dicía, de feito díxome que se me presentase a alcaldesa de Carballo que me votaba. Fíxome gracia. Sí, fíxome gracia, pero tamén me sentín recoñecida, non? En canto á cabeza. E dicía, digo, que as cousas que ti dis, non? Estás aí vivindo ti aquí no meu mundo decrecido e falaba de... Eu entendino así, non? E hai pouco, hai uns meses, tamén mo dixo unha amiga, non? Poder sacar algún rédito destas cousas que digo, que lle sirven ás persoas. Non a moitas, pero
non é a idea tampouco. Eu dixen que aí eu son un pouco xefe, eu non podo desver o que xa vin, pero tamén estou nesa fronteira ética na que poñer en palabras cousas que pensan moitas persoas non me parece merecedor dun rédito económico, non? Neste caso, de sacar ese rédito. Si, aí son un pouco xefe, non? Eu xa entendín o sistema, eu xa entendín Urras, e eu, lóxico, como a el, non podo, xa non podo, non é posible, non? Vivir, non teño un planeta onde ir, a unha anarquía, pero estou na fronteira. Estar na fronteira é vivir nunha tensión ética. Sempre. Que son cousas que o libro, por iso a min dixo que é interesante para a xente nova, porque os pon nesa fronteira e amósanos cousas como que o símbolo non significa transformación real. Este bos e malos non é de todo real, é mesturado co do símbolo e indo á política, non existe un dereita mala, esquerda boa, por exemplo. Capitalismo malo, anarquía boa, non é de todo así. E amósanos tamén que a liberdade, que poderíamos ver en Anarres, non? Nesa anarquía, non se declara. Require traballo diario. Unha anarquía tamén require vivir nesa tensión ética, que é esa na que eu me atopo. Sempre, todos os días da miña vida. Sí? Cando a min alguén me di poderías dar estas unhas cuantas charlas, cobrar, porque a xente cobra moitos cartos por falar, que eu quedo pampa, eu estou nesa fronteira ética, é moi atractivo, mas a min non me parece que expresar o meu pensamento sexa merecedor, e non me parece ético cobrar por iso, por exemplo. É así, o decrecentismo é iso, eu iso tamén non entendín. O decrecentismo, eu, por exemplo, que hai anos investiguei moito, por exemplo, sobre as sementes transxénicas, eu estudei dietética e nutrición, son nefasta. A parte técnica de cociña, vale, pero son nefasta porque era moi nova e fui moi crítica, por exemplo, cas sementes. Ser decrecentista non é falar de sementes transxénicas e do mal que iso fai ao planeta. Iso é o símbolo. Por exemplo, por poñer o meu caso propio, ser decrecentista é, por exemplo, non cobrar nin facer un espectáculo de falar diso. Que eu agora non quero falar de sementes transxénicas. Bueno, tampouco non estou o día niso. É vivir nunha tensión ética que ao mesmo tempo a min, persoalmente, resultame moi estimulante. Sí? Irme sempre recolocando, non? Dicir, patiño, ti es isto. E a sociedade consume, fai, gana máis, tes que medrar. Eu, estou ben así. Pero o estou ben así é unha tensión, é como eu tamén me criei en Urras
a min tamén me educaron para ascender. A min a publicidade e todo tamén me adestrou para ser unha consumidora. A min tamén me educaron para ter ese capital simbólico, non? Para facerme de ver. Ser unha persoa importante, todo iso. É moi estimulante a tensión ética. E para chegar aí, hai unhas partes que non, que é fodido. Eu creo que xa o dixen máis vídeos. Non é confortable vivir con ética. É satisfactorio, mais non é confortable socialmente. Todo o contrario. A tensión ética é tamén sempre unha tensión social. E iso tamén o conta bastante ben o libro. Dádelle, eu recoméndovolo. Os desposuídos, los desposeídos.